Situación preocupante en Poio. O municipio rexistrou hoxe 274 positivos, 73 máis que na xornada de onte. Ademais, nos últimos 14 días o concello superou xa os 1.400 casos activos por cada 100.000 habitantes, a lo que obriga a elevar todas as precaucións. Con estes datos, todo parece indicar que a partir do vindeiro martes o municipio entrará no nivel de alerta extremo. Non hai outra saída que seguramente a partir do martes, cando se reúna o comité científico, que non sei se é o lunes, martes, que Pollo pase unha situación prácticamente de peche perimetral e de peche de toda actividade que non sea esencial. É dicir, a restauración, que agora está ao 50% en terrazas, entendemos que eso vai a ser necesario ese tipo de actividades cerrala e outras aquelas actividades que non se consideren esenciais. O alcalde chama a responsabilidade cidadá para conseguir frear a curva de contaxios e cree que a única solución posible para facelo é o autoconfinamento. Autoconfinamento creo que é o que nos pode facer salir desta situación. Por lo tanto, evitar contactos, evitar concentración de personas, evitar saídas que non sean necesarias, e así estou convencido que podemos ir saindo desta situación. Polo de agora descoñécense os resultados das probas realizadas no Vao de Arriba, pero o alcalde pide xa novos cribados no concello. Insistimos ante o director xeral e tamén o xerente na necesidade urgente de facer cribados a poder ser, empezando por aqueles núcleos que sabemos que están con máis casos, como pode ser o núcleo de Campelo, pero eu diría que neste momento é necesario facer un cribado xeral canto antes, dado que hai casos tamén aillados en algún colexio e en algún outro parroquia do concello, algún outro núcleo, transmitir unha chamada non de auxilio, pero sí de emerxencia, que seamos conscientes de que a situación a evolución de casos de finales de mediados, máis ou menos, ou na primeira semana de xaneiro para cá, é alarmante, por lo tanto, tranquilidade, pero moita precaución.